O delegado territorial da Xunta supervisou as obras que se veñen de acometer no CEIP de Olveira. Un investimento próximo aos 75.000 euros permitiu a sustitución total da cuberta e o arranxo do lucernario. Estamos falando que a última actuación que está orzamentada en 75.000 euros e que consisteu sobre todo nunha nova cuberta, no arreglo do lucernario e que o conxunto das actuacións que se levan desenvolvido neste centro nos últimos anos suman algo máis de 200.000 euros en mellorar distintos espacios do centro, incluso adaptando un comedor, un espacio para un comedor e unha serie de actuacións que son actuacións demandadas tanto polo Concello como pola comunidade educativa e que veñan a responder esas inquietudes do propio centro e do propio Concello. A Consellería de Educación ten tamén en marcha outros proxectos na comarca para seguir a avanzar na mellora dos centros ribeirenses, entre elas o peche das pistas deportivas no CEIPO Grupo ou o illamento térmico do Colexio de Palmeira. Está aprobado o que é unha inversión de 20.000 euros no grupo, dentro do RAN, no grupo escolar. O propio Concello está mirando de pecharlle o que é as pistas deportivas para facer un patio inclusivo. Teñen outras demandas, en Palmeira todo o que é envolvente térmica, é dicir, se lle cambiou o tellado tamén no pasado curso, se mal non me confundo, e agora, este como outros colexios en Heroínas de Sálvora, suelen ter o problema que o paso do tempo ten no que son as súas vidrieras, as súas ventanas, pero en estes momentos quizá a demanda máis importante está en Palmeira con esa necesidade de unha envolvente térmica que lle permita, evidentemente, desenrolar a súa labor da mellor forma posible. Estas actuacións sumaránse ás que xa se acometeron ao longo de 2018 nunha vintena de centros educativos da comarca, que ascenden a preto de 400.000 euros.